Pois mira, esas roadas, pero isto hai 60 anos ou máis, Porque cando eu tiña 15 anos e 20, esta como casei, as roadas eran así. Eu cando a primeira verbena que fun de noite, xa estaba casada. Porque non, aquí non había iso de nada. As romarías, despois de comer, marchabas para a romaría. E viñan por aí a xente de arredor, as parroquias de arredor, a mocedade de por aí arredor. E tocaba unha música, a música que houbera, uns geiteiros millóns, o máis malos, uns que contratasen, os que houbera. Era o que había, non había outra festa de nada. Claro, despois as festas que había así máis de semanales ou máis de diario, digamos, eran os domingos normalmente, non? Pero xa era pandeiretada. Xuntábanse nos pallotes, aquí, por exemplo, ela é de Mulrán, de Trazo. Pero aquí, eu sei, polo que me contaban os vellos, xuntábanse moito nos cruces. E pois no cruce da Paínza, viñan os do resto, pero era o cruce da Paínza e mandaban os da Paínza, claro. E se non se chovía nos pallotes, había 2 ou 3 pallotes de referencia que debían ser das mellores, das casas mar festeiras logo. E xuntábanse aí. Pero era xente, había máis xente que agora. E a xente era máis advertida, máis unida. Con ser máis pobre estaban máis alegres que agora, porque agora están todos aburridos. Parece que non queren nada, sobralle todo. E antes aproveitábamos todo. Estábamos moito máis alegres que agora. Había moito máis unión, xa había moito máis xente tamén. Entonces, facíase a cousa máis bonita. Mira, cando eu vim para esta parroquia, a festa é no inverno, e agora para fin de ano. Os 2 últimos días da festa, do ano, é a festa. E non sentías máis que xente cantando, que daquela non había estas carreteras, eran unhas corredoiras cheas de lama que non atravesabas. E paías aí aportadas aí polas carreteras cantando toda a noite. Agora non sintes unha alma, parece que todo o mundo está aburrido. Cambiou a vida totalmente. Entonces, iba sorprendendo, daba ánimo eso. O que lle gustase, a mí gustaba moito. Pois xa, moitos son con boas rodas, pero as rodadas nas hai. Chamanlle rodadas. Bueno, as rodadas que organizamos, como organizábamos nós a de cabaleiros ou o que facemos aquí no Brao. No, totalmente diferente. Totalmente diferente. Mira, por exemplo, acabamos de comer e xa nos chamamos para a festa. Porque a postura, tan pronto desaparecía o sol, adiós, a música xa marchaba. Xa había que ir para a casa. Entón, tenías que irte cedo. Cando agora, mira nos canto vemos. Así que, entonces, os geiteiros que agora estaban aí no suelo, como os demais, aí solos. Non había párvulo. Que non había, non. Rapo de gaita, non había nada.